boas, Mister. Antes de nada, independentemente do resultado, parabéns pola imaxe dada hoxe no encontro, ainda que non tuvo o que se quería, pero o equipo respondeu moi ben e deu unha moi boa imaxe. Quero que nos saques as túas valoracións do encontro e como viche, porque en momentos, por non decir casi todo o rato, o estradense que dominou o encontro. Boas tardes. Grazas, pero non estamos contentos, é a realidade. Escapouse nos vivo o Arousa, un penalti que non é, dache rabia. A realidade é que igual estou demasiado quente porque acaba de acabar o partido, pero dache rabia que un partido se decida así, que nos deixe xogar, hombre, que nos deixe a ver que pasaba. Eles ao fin e ao cabo apenas nos xeraron ocasións de gol, é moito mérito porque ten xogadores moi bons, xa o falamos e o controlamos bastante ben, pero as áreas definiron, nós tivemos 6-7 centros á área que 3-4 foron malos, outros 3-4 non supemos definir, eles centraron unha moi ben, comparada, ten moito gol, meteuna. E despois o partido, salvo 10-15 minutos da primeira parte que non estivemos ben, o sea, era moito igualado, a segunda parte creo que é nosa, mete o árbitro no partido con ese penalti, que ao fin e ao cabo é unha injusticia, é o que hai. Xa falando un poquinho máis do que foi o partido, perdese dous xogadores moi importantes no seguinte encontro, Pablo Curroa por acumulación, Víctor Gamarra por doble amarilla. Imagino que é unha putada, falando mal para o equipo, perder outras dúas baixas máis nunha salida moi complicada. Ainda está este partido en quente, pero como valoras ahora mismo todo? Complicada, temos que recuperar a xente, temos que estar ben, imos a un campo moi complicado, un campo pequeno, un campo sintético, pero xa pensaremos o luns, con calma empezamos a pensar na próxima semana. É unha cousa que estamos habituados, a verdade, por desgracia, a ter demasiadas baixas, pero sacaremos un 11 de garantías e non nos preocupa, xa pensaremos para a semana o que podemos preparar. Xa deixando todo eso ao lado, como sempre, destacar un pouco a afición estradense, que cada partido se supera, cada partido é máis xente, e hoxe incluso vou que aparcar no pabellón de abaixo porque xa non se cabía. Si, darles grazas, esperemos que estén contentos co que fixemos, aínda que non conseguimos a vitoria, que estén orgullosos de nós, e intentaremos mellorar, intentaremos que estes partidos non se nos escapen. É certo que é un rival que triplica no presupuesto, un rival que ten xogadores de moito nivel, o intentamos ao 100%, pois temos que mellorar, temos que seguir entrenando, é a actitude que temos que ter, que sí, que xogamos mellor que eles, vale, pois hai que seguir entrenando, hai que seguir mellorando e a seguinte vez, pois ganarlles. Moitas gracias. A vos.